Se toca presentar a Semana da Ciencia, que terá lugar dende o venres 8, cunha conferencia sobre o radón, que vai impartir Raquel Barbosa, e vai acabar pois o sábado 16, con outra mesa redonda sobre as vocacións científicas, na que van a participar pois tamén dúas veciñas de Arcade, como son Paula Rodiño e Xiana Alfaya. Bueno, ademais destas conferencias, pois vai a existir tamén a implicación dos colexios, obradoiros e outro tipo de actividades. E, polo tanto, creo que é unha maneira importante de celebrar pois a semana da Ciencia, e esperamos, ademais, que, como todas as actividades que están realizando dende a Concellería de Xuventude, dende a Concellería de Educación e da Concellería da Muller, pois teñan o éxito que esperamos pois teñen todas as actividades que realizan. Pois esta semana é a Semana da Ciencia, onde vamos tamén pois facer fincapé que o día 11 é o Día Internacional da Ciencia e a Muller. Entonces, bueno, ao longo de toda a semana pois habrá diferentes obradoiros, tanto no CEIP como no IES. Van facer pois obradoiros de auga, obradoiros de minerais, un obradoiro de electromagnetismo. E o que queremos acadar con este programa pois é a divulgación científico-tecnolóxica para todas as idades. Así que, bueno, pois dispoñemos dun obradoiro para nenos de 3 a 6 anos, diferentes obradoiros tamén de balde para os nenos entre 7 e 10, un obradoiro da conquista da Lúa a partir dos 11 anos, e, como non, pois tamén para os nosos maiores, pois con un obradoiro específico que para o centro de Boas Apretas, e para aquele xente curiosa e investigadora, pois a partir dos 55 anos, pois tamén hai un obradoiro para eles, xa que a ciencia non ten idades. Ademais de todo iso, vamos contar cun punto de lectura na nosa Biblioteca Municipal do Concello, e despois esa biblioteca vaise trasladar aquí ao Multiusos para que tanto os nenos como os maiores teñan pois acceso a ela, poidan coller, ler e, bueno, poidan experimentar. Desde a Concellería de Xuventude non tuvemos ninguna dúbida en colaborar tamén nesta Semana da Ciencia, a primeira que se fai en Souto Maior, pois porque tamén abrangue a nosa franxa de edade coa que traballamos, que é a xuventude, porque consideramos que a experimentación e a ciencia pois non ten idade. Como dixeron, hai obradoiros para todas as idades. E o que pretendemos é apostar pois polo fomento desa vocación científica dentro da xuventude. Decirvos que, bueno, que hai actividades moi interesantes e que remata a semana con un espectáculo que se chama Da Palanca ao Láser o sábado 16 de febreiro, despois desa mesa redonda ás 9:30, que é un espectáculo que merece a pena e a que estades todos convidados. Gracias.